o bolso pola mochila e esquecín a carteira. Preciso cartos para subir ao autobús e que teño que ir a buscar o neno. Ti poderías axudarme? Sí, claro que sí, que te puedo axudar. Gracias. Pero antes, mira, ves a quedar, pues dígame que toda esa vía e lle delas as voltas. Que despois xa te axudo. Moi ben, moi ben. Descansa. Mira, agora gustaríame, e é totalmente preciso, que vayas hasta aquel muro, baixiño, a saltos. Veña, veña, que despois xa che dou os cartos. Cando non tes saída e pides axuda, sobra dicir que a precisas canto antes. Porque pode pasar que cando che adean, xa non a precisas.